polos dereitos das traballadoras e dos traballadores. Polo emprego e o comercio local, pola defensa do noso entorno. Pola transparencia do Concello e pola participación veciñal. Pola creación dunha bolsa de aluguer social que garanta o dereito a vivenda, vota Esquerda Unida Son. Para traballar pola igualdade social, polos dereitos das mulleres. Porque queremos un urbanismo sustentable, baseado nas necesidades das persoas e da sociedade, e non na especulación mercantil. Pola defensa dunha educación pública, laica e de calidade para todas e todos. Por uns servicios sociais públicos, eficaces e que resolvan realmente os problemas da veciñanza. Porque estamos en todas as loitas polos dereitos da maioría social traballadora, vota Esquerda Unida Son. Esquerda Unida Son é a forza centrada nos intereses da maioría social traballadora e no medio ambiente. É a forza claramente de esquerdas necesaria para ampliar as actuais políticas antisociais e avanzar cara a un modelo de sociedade máis justo e centrado nas persoas e non nos mercados.